Bos días a todos amigos dende o meu recuncho de Trevinca. Javier Eneriz, ademais de ser un escritor e pensador extraordinario, é xunto coa súa dona unha parella da que me sinto moi honrado de contar ca súa amizade solidaria e sincera. Javier é un dos mestres da palabra, con quen teño o prazer de compartir espazo no noso grupo cultural Nós, a xente do redor. Hoxe tentarei poñer voz aos primeiros parágrafos de un delicioso artigo que Javier, co seu exquisito sentido do humor, nos regala no número 17 da nosa revista co título O toldo da feira. O toldo da feira. Hoxe imos xantar a feira. Por esta vez vou deixar de lado as viandas e a cociña e propoño vos xantar na feira. Pero non imos facer no restaurante que está á beira ou no bar do amigo de toda a vida. Non, imos ir ao toldo, así que para evitar sustos e sorpresas vestirémonos coas nosas mellores galas de roupa cómoda e se as tedes que disimulen as manchas. As feiras, eventos emblemáticos que engalanan toda Galicia, adornándoa de cultura e tradición. Escaparate e lugar de xuntanza das xentes das aldeas e parroquias do concello que se van perdendo co paso do tempo, pouco a pouco, sen darnos conta. Xa non son como as que íamos cos nosos pais ou cos nosos avós. Xa non se ve gando para vender ou mercar, non se ven apertóns de mans que pechan un trato sen intervención dun notario, mans fortes de labregos que facían máis forte o acordo. Queridos amigos, seguide lendo este delicioso relato que non ten absolutamente nada que objetar. É un dos millores relatos etnográficos que máis me gustan. Grazas, Javier.